Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é venres 24 do mes de xullo e imos a falarlles na radio e na televisión de Cerceda da Festa do Cochiño, que será xa mañán sábado. Falaremos das actividades deportivas e culturais, de un obradoiro de formación tecnolóxica para xóvenes de 10 a 16 anos e tamén da romería do Adro de Rodís, que será a próxima semana. Lembramos tamén unha charla divulgativa sobre o eclipse a cargo de alumnos do Colexio O Cruce. Saberemos máis deste tema, miraremos unha reportaxe. Tamén falaremos de doazón de sangue, da ITV de maquinaria agrícola, das axudas á natalidade e das axudas, en este caso, dos cartos que deu o Ministerio para a central de bombeo de Cerceda, 30 millóns de euros de axudas. O Grupo Cenzar vai actuar no Festival Noroeste da Coruña e non canto tempo as previsións para mañán son de que teremos tempo revolto con posibilidade de algunha precipitación, pero que non será importante. Pois precisamente falamos da Festa do Cochiño e de mañán, donde o tempo pois parece que non será todo o bo que se precisa, pero que seguro que deixará disfrutar da Festa do Cochiño. Mañán sábado 25 de xullo se celebra a edición número 18 da Festa do Cochiño, todo no recinto verde do Acevedo, Parque Acuático, Xardín Botánico, Paseo Fluvial, etc. Durante todo o día vai actuar a Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. A partir das 2 xa comenzará a degustación do churrasco, do cochiño, do polvo e produtos da cociña galega, donde o precio por ración é de 15 euros. Despois do xantar, tamén terán protagonismo os máis pequenos, os cativos, porque de 3:30 a 7 haberá hinchables gratuitos e a partir das 8 a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Todo xa preparado para a edición 18 da Festa do Cochiño, romería e da comida galega, festa gastronómica e romería cercedense multitudinaria que de novo volverá a concentrar a moitos veciños e tamén, en este caso, veciños dos arredores de Cerceda. Todo velo, mañán sábado, comenzará pola mañán e se prolongará ata ben entrada a madrugada. Máis temas, agora falamos de actividades deportivas e culturais, porque durante todo este mes de xullo continúa aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello e que transcurren dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro polas mañáns de 9 a 2 ou a través da sede electrónica, a través de internet, na web municipal www.cerceda.org. Aí atoparán todas as actividades ofertadas, horarios, prezos, lugares onde se imparten, etc. E os próximos días 12, 13, 14 do vindeiro mes de agosto, o Aula de Informática de Cerceda organiza un obradoiro de formación tecnolóxico para a rapazada de entre 10 a 16 anos. É gratuito, pero ten límite de inscripción. Ali poden aprender deseño e impresión en impresoras 3D, electrónica, robótica e programación. Van a ser os días, como decíamos, 12, 13 e 14 de agosto pola mañán, de 10 a 12:30 no Centro Cívico. Para inscribirse poden facelo se queren por WhatsApp no 644 529 990 ou polo correo electrónico cemit.cerceda@xunta.gal. Un ano máis protagonismo para a romería Agro de Rodís. O próximo sábado 1 de agosto terá lugar a edición número 6 da romería do Agro de Rodís. A festa comenzará ás 12:30 coa sesión vermú amenizada polo DJ Carreira. Ás 2:30 haberá un gran xantar popular donde asociados do equipo de fútbol do Rodís e tamén amigos e aficionados van a estar ali. En este caso, o menú será a base de empanada, polvo a feira, churrasco, sobremesa e café a cargo da pulpeira Luis Guerra. Os precios para os socios é de 10 euros e os non socios 42 euros. Menores de 12 anos pagarán 20 euros e os máis pequenos de 6 anos para baixo é gratuito. Os tickets están á venda ata o vindeiro mércores 29 de xullo. Poden acadar os tickets os asociados na Casa Xusto
e os restos que non sexan socios poden ser na Taberna de María, na Cafetería Golán ou na propia Casa Xusto. Os carnés para o vindeiro ano xa tamén están dispoñibles. Ás 5 da tarde terá lugar a entrega de premios, compromiso coas raíces, ás 6 da tarde sorteo espectáculo e ás 7 actuación musical de Monse Machado. A partir da 10, sesión fin de festa co DJ Roquiño. Todo na Plaza do Adro, na iglesia de Rodís. Haberá carpa, música en vivo, sorteos e sorpresas. Organizado polo Rodís Fútbol Club e Asociación Carballo Jordo. E agora falámoslles de unha charla divulgativa sobre o eclipse a cargo de alumnos do Colexio Cruce. O Concello de Cerceda e o Colexio Cruce organizan unha charla divulgativa impartida por os propios alumnos do colexio que forman parte do Clube de Ciencia do Centro Escolar Cercedense e que será o luns 3 de agosto no Auditorio Municipal de Cerceda ás 8 da tarde con entrada gratuita. O eclipse vai a ser o 12 de agosto e falarán sobre el, especialmente de que é un eclipse solar, por que é tan especial e as recomendacións de seguridade para poder velo e como observalo dende Cerceda. Unha charla, insistimos, que será o próximo luns 3 de agosto organizado polo Concello e o Colexio Cruce con alumnos do colexio que forman parte do Clube de Ciencia do Centro Escolar Cercedense. Imos a ver agora un reportaxe con eles. En que consiste? Que estades facendo? Pois mira, estamos facendo varios proxectos para este eclipse deste ano que se vai ver desde aquí, desde Cerceda. Vamos a celebrar unha charla o día 3 de agosto no auditorio e tamén vai haber o día de observación que tamén vamos a estar nos ali explicando cousas. Todo isto, Inés, por motivo do eclipse, non? Sí, porque desde aquí, desde Cerceda, temos a gran suerte de que se pode ver super ben. Este acontecemento só se pode ver unha vez na vida. E algo que se vos ocurriu a vos, cando empezaches con isto? Pois empezámoslo xa antes de acabar o curso, empezamos a facer cousas, fixemos maquetas para feiras científicas, e, agora no verán estamos centrándonos máis na charla, para poder explicarlle a xente ben o eclipse. Falas de maquetas científicas, que fixeches en concreto? Pois fixemos unha representación que non está á escala de todo e de o que é un eclipse que a lúa se pon entre o sol e a terra tapando, o que é a luz solar esas cousas. Para que se poda entender. Claro, para que se poda entender. Sí, sepa en que consiste un eclipse. Vale, quenes formades este grupo? Pois este grupo formámoslos do Club de Ciencia, somos desde quinto de primaria hasta cuarto da ESO. E dende cando hai un Club de Ciencia? Pois desde hai moitísimos anos. E xa pertenecedes nel de fai tempo, Sí, non? desde primaria. E que facedes nel? Para que se anime máis xente tamén a participar. Pois imos a feiras científicas cos proxectos que imos facendo, e, facemos proxectos que nos manda a Xunta de investigación, e, algunhas cousas que facemos tamén no colegio, ou con varios colegios, como, por exemplo, lanzamos unha cápsula a estratosfera todos os anos e tal. Pois eu, diseñei esta caixa que é para ver o eclipse de forma segura. E se alguén quere conseguir algo deste para poder velo, co bonito que é, o útil que pode ser, aquí, Inés, tes aí na man algo que queremos que nos explique. Pois por Cerceda estamos colocando estos soles escondidos por aí que nas nosas redes sociales estamos dando pistas para que a xente as poida atopar, se queredes seguirnos no Instagram do cole, e así podedes atopar estes soles que teñen un vale para conseguir unha caixa escura para observación do eclipse. E o día 3, pois xa vos cambiamos o sol pola caixa. Ides a explicar en que consiste, como é todo. Si, imos explicar en que consiste o eclipse e como podemos observalo de forma segura para non facernos daño nos ollos e tal. Importante, non? Sí, a ver, tampouco imos falar con palabras así científicas, vámoslo a facer como para que veñan familias e para que todo o mundo poida entendelo. O sea, que animades a que todo o mundo vai. Si, a que todo o mundo veña, que todos se van a enterar. Que xa que estamos escoitando por todos lados o eclipse, non sabemos o que é, daquela pide a charla e xa vos saberedes o que é. Quería que me contes que estades facendo. Bueno, nosotros el día 3, como es la charla, vamos a decir que desde algunos lugares también se puede ver el eclipse en Cerceda porque es un lugar bastante privilegiado para verlo. Vale.
Podemos falar de lugares que son accesibles, ¿no?, para a xente, non é complicado chegar ali. Claro, no, son sitios que son bastante accesibles. Que venga al auditorio e se entere de cuáles algunos. E aínda imos seguir estes días antes da charla escondendo os soles por Cerceda, porque é unha cousa que só poderemos ver unha vez na nosa vida e ademais aquí cerca de onde vivimos. Imos explicar tamén que, por exemplo, en algúns lugares se pode ver, en outros non. Bueno, desde o Concello vaise organizar o que é pois esa saída, por así decirlo, ¿no? Para poder ver o día 12 ese eclipse. Vamos a organizar algo moi sencillo, porque ao final tamén o que piden un pouco é que a xente que os vexa, que non se mova moito e que o vexa de onde esteña máis cerca, pero sí que é certo que nos, bueno, a máis que a axuda dos nenos e de Raquel, a directora, encontramos varios sitios que desde onde se pode ver ben o eclipse. Entón, bueno, estamos valorando na zona do polígono, que temos ali unha visión moi boa, que nun principio falábamos da zona do Castillo, pero, bueno, queda aí moi pouco espacio, ao mellor para tanta xente, co cal por seguridade, por temas de accesibilidade, vámonos a decantar pola zona do polígono, concretarase máis ou menos a que será entre a nave de Galopín e a de logística de Malasa, e, bueno, e desde aí, pois, vámonos a xuntar, pois, para disfrutar ese día todos os que queiran asistir, pois, deste momento histórico, non? Moi ben, e logo temos cita precisamente con eles no auditorio. Como vos decía, colaboran con nós o Club de Ciencias do CPIU Cruce de Cerceda, pois o día 3 van a facer unha charla para explicar un pouquiño como é o tema do eclipse, porque ademais constame que o teñen moi ben estudiado, que traballaron moito, que están traballando moito, entonces pois ese día van a explicar un pouco como vai a ser, e despois ali pois tamén contaremos con algúns nenos por se alguén lles quere facer algunha pregunta ou, bueno, pois para explicar o que sexa necesario. Escondendo pois esos soles por distintas zonas do concello, e aquel que os encontre pois debería, porque ademais van a regalar unha caixa feita por eles mesmos que estivestedes vendo, entón debería ir á charla para saber de que tal e cambiar ese sol por esa caixa que seguro lle vai a vir magnífico para ese día. Falamos agora de doazón de sangue o próximo xoves, o xoves da semana que ven, 30 de xullo, no campo da Feira de Cerceda, se pode doar sangue. O autocar blanco doados vai a estar pola mañán e pola tarde. Pola mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9. Para doar sangue hai que, son recomendacións, hai que almorzar e despois de xantar, tanto unha cousa como a outra, esperar 2 horas. Hai que levar a tarxeta de doante, se é doante, sino DNI ou documento similar. Se está tomando algún medicamento pode levar un informe médico e non hai que facer unha comida copiosa antes de doar sangue. E a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva, a Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola, unha unidade móvil vai a estar na Silva dende o 27 ata o 31, a semana que ven, na plaza do campo da Feira das Nenas da Silva. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.cicitv.com no apartado de cita previa. Un día máis recordamosles das axudas á natalidade. O Concello de Cerceda otorga un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción en Cerceda ao longo do pasado ano. É máis, dende o 1 de novembro ata o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Esa é a franxa de tempo na que, se teñen un neno por acollemento, nacemento ou adopción, poden optar a esta axuda de 300 euros. O prazo para solicitala é ata o día 30 de novembro deste ano. Poden facelo no rexistro na planta baixa do Concello, presencialmente ou a través da sede electrónica municipal, na web municipal www.cerceda.org. Por outra parte, o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfica, o MITECO, asignou esta semana 165 millóns de euros de axudas para incentivar 7 proxectos de centrais de xeración eléctrica por sistema de bombeo. Entre estas iniciativas de toda España se incluye a central de bombeo de Cerceda con 30 millóns de euros promovida por Coventina Renovables. O proxecto
de Coventina para Cerceda foi o que tivo maior puntuación entre as 7 concedidas e que suporá unha inversión de 400 millóns de euros e que no mes de xuño xa obtivo autorización definitiva do Goberno para conectarse á rede cunha capacidade de evacuación de 408 megavatios. Lembren que vai a utilizar o lago das Encrobas para extraer agua, subilo e bombealo ata o Montexalo para despois, dende ali, cando sexa preciso, pois ca forza hidráulica, en este caso a forza da gravedade hidráulica ao baixar agua de novo para o lago, xerar enerxía eléctrica e así que funcione como almacenamento de enerxía. En Galicia había outros proxectos, pero que non contaron con a axuda por parte do Ministerio nin a súa aprobación. Mais temas, agora falamosles de o grupo cercedense de rock Cenzar, que vai a estar no Festival Noroeste da Coruña o próximo 8 de agosto na praia de Riazor, na edición número 39 do Festival Noroeste Estrella Galicia. Cenzar, lembren, dende Cerceda, que están considerados os padriños do rock en galego, leva máis de 3 décadas facendo vibrar os escenarios cos seus contundentes son e tamén inconfundible. Co seu novo disco Bla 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 e un renovado directo, a banda de Cerceda continúa a defender o seu estilo e a potencia musical en riba do escenario. Será o día 8 de agosto en Riazor no Festival Noroeste Estrella Galicia. Por último, falamos do tempo para mañán sábado. As altas presións pouco a pouco irán gañando terreo durante mañán sábado, pero con circulación do norte. Que quere decir isto? Que mañán teremos intervalos anubrados, con algún chubasco que será máis probable na mitade norte da comunidade. Pola tarde se desplazará cara ao interior, pero as temperaturas sufrirán un lixeiro descenso na mitade norte e os ventos van a soprar de compoñente norte, moderados en xeral, con refachos de fortes nas rías baixas. En canto para mañán as previsións, lóxicamente, para os que están pendentes da festa, do Cociño, pois que sepan que pode haber algo de precipitacións feble pola mañán, pero a medida que transcurra a xornada irían desaparecendo, incluso aparecer o sol. Esas son as previsións para mañán. Así rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís e na redacción de quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.